Son a correos aleta, lista para despistar aos que queiran de Galicia as nosas cousas roubar. Non fagamos propaganda, non vayan a sospeitar que o caldiño sabe a gloria e o pescado sabe a mar. E falando de outra cousa, que isto tema aborrecida, onde temos a farola que está desaparecida? Diso saben no concello que invertiron moito tempo chamando a todos os veciños a facer un referendo. O referendo fixeron para mover a farola e quedar no mesmo sitio, uns metriños máis afora. Na entrada de San Paio había ali uns cabalos e deixaron no seu sitio o chan todo levantado. Para a vila estar bonita, antes temos que arranxala. Primeiro toca sufrir para despois desfrutala. Razón tes correos aleta e aí chega a xenerala cos papéis que nos pedistes con tanto apura entrada. Son a xenerala Dana, traio as coplas ben pensadas que me deron bo traballo para poder rematalas. Son xa xenerala Luana, as coplas xa me tardaban. Eu pensei que te perderas e que a tempo non chegabas. Non te apures, xenerala, que perdida non estaba, senón cambiándolle as pilas a baliza variada. E xa que estamos aquí, dispostas a traballar, imos ao Pérez Biondi o entroido a preparar. As obras xa remataron, o colexio novo está, non sendo algúns detalliños que aínda hai que arranxar. Estamos moi contentas e queremos compartir co entroido da mezquita o desfile para lucir. Veña, xenerala!